O documental sobre o Entroido Ribeirao, o Moredo, anda nestes días por terras americanas. Dende Chile, onde participou como obra seleccionada no Concepción Independent Film Awards, a curtametraxe dirixida por David Vázquez saltou a Patagonia Argentina, onde competirá do 21 ao 24 de setembro no Festival de Cine Internacional da Patagonia, Tierra, Mujer y Hombre. Neste certame pasou a selección entre 700 obras enviadas dende distintos puntos do planeta. Dende alí, esta pequena gran historia feita dende Chantada para todo o mundo volverá a Europa para participar no Social Machinery Film Festival, na súa edición de verán na Toscana, en Italia. Trátase dun concurso que ten o obxectivo de promocionar pezas audiovisuais alternativas de todo o mundo. A verdade é que o Moredo, pois cada mes e pico, pois vai nos dando alegrías, non? Pois desta vez estamos aí seleccionados na Patagonia Argentina, nun festival que é moi bon. Presentáronse 700 obras. Pois é un bo final, non, para o Moredo, chegar a estar aí seleccionado, non, no medio de tantas obras que seguramente que hai moi bo nivel, lóxicamente. E despois tamén estamos na Toscana italiana. Isto non quer dicir que vayamos ir a ningún dos dous sitios, que nadie pense que andamos viaxando por aí, que non hai presuposto peso, pero bueno, se nos invitaran íbamos de boa gana, pero non vai ser o caso. Entonces, pois sí, a verdade é que o Moredo, pois, cada mes e medio, pois, vais conocendo nun sitio máis, tampouco iso quere dicir que os da Patagonia vayan vir aquí ver o Moredo, non? Pero, sí que é importante que xente de outras latitudes do mundo sepan que isto tamén existe, non? Desde que empezamos nós prácticamente non había nadie e estaba morto, prácticamente estaban desaparecendo as outras parroquias. Pois había un campo aí abaixo que chamábamos o Moredo, que era onde se xuntaba a xente toda, pois aí uns bailaban cos outros, e así pasábamos o tempo. Os entroidos eu penso que máis ou menos son todos iguales, non? É dicir, o carácter sempre é festivo e despois as figuras, unhas serán dunha maneira, outras serán doutras, e os entroidos eu creo que chama a atención en todos os lados. Pero, eu creo que o Moredo o que demos conseguido facer dunha historia local, pois conseguimos facer unha historia universal, non? E iso creo que é o éxito do Moredo. Combinamos un pouco o pasado, que foi o que lle deu a nostalgia ao Moredo, demoslle unhas pinceladas ao presente e deixamos no aire o futuro. Entonces creo que en conxunto fixemos unha obra que xa debe ser o 13º festival que está seleccionado, non? Non se pode pedir moito máis tampouco. Pese á súa actualidade, o Moredo non é a única peza audiovisual chantadina da que se fala estes días, xa que a longametraxe que Vázquez dirixiu xunto ao equipo de Coa auga ao pescozo segue a ser demandada en moitos ámbitos para amosar ao público. Está volvendo a resurxir a Solagados. Levamos uns días que nos están chamando de sitios para volver a proxectar a Solagados. Sitios non podo dicir agora concretamente que sitios son, porque non o sei, non me acordo, pero son sitios, son museos, son cousas que teñen que ver algo co tema. Entonces, a verdade é que nos sorprende un pouco, non? Que volva a ter outra vez ese pequeno auxe, pero sí que o está tendo, nos chamando outra vez xente para, de feito, ainda onte estivemos falando con unha persona e ao final tamén se interesou polo Moredo, por proxectar o Moredo, tamén polas armas de Fental. Unhas cousas van trendo outras, non?